Pois aquí na ISS Week é onde vai estar Xurxo Carreño dentro de moi pouquiño. Xa temos xente esperando para gozar desta súa ponencia. Bueno, eu estou esperando e xerome que iba a sair nun momentiño e aquí o tenemos. Dentro de nada. Pois aquí estamos co protagonista, con Xurxo Carreño. Hola. El galego, como é? O galego preferido. O teu galego favorito. O teu galego favorito. Bueno, como se consigue o éxito, querido? Dinos algo. Pois non sei, esa pregunta sempre se fai. Non, eu penso que a constancia é facer o que realmente che gusta. Eso, o transmitir a xente o que di, pois mira, esta persoa gusta o que fai, transmíteme boas sensacións. Non, eu penso que eso, pero a constancia é o fundamental. Bueno, e despois ter a cabeciña ben amueblada para soportar tantos millóns de visualizacións. Sí, sempre hai que ter os pés no chan, non? Pero, bueno, é unha cousa que cos anos vais adquirindo, non? Sempre cos pés no chan, sempre non hai que olvidar de onde ven un, non? Perfecto, bueno, Xurxo, pero ti sabes que hai aí ese momento, verdade, puntual, no que de repente tes uns miles e pasas a uns millóns. Como se leva eso? Ao principio, ten que haber aí algo, non? Ao principio pasei non mal, porque o pasar de que me coñeceran os meus amigos de toda a vida a pasar a miles de persoas era como algo raro, non? Era distinto. Pero, bueno, ao final, co paso do tempo, adaptámonos e agora ben, lévase ben. És profeta na tua terra? Si, Ourensán ata a médula, vamos, eu penso vivir aquí toda a vida. Bueno, pues nada, imos te ver na ISS Week, Dime algunha das cousiñas que llevas soltar aí, despichar a xente. Principalmente vamos falar das redes sociais, como están orientados os medios de comunicación tradicionais en comparación cas redes sociais, que podemos coexistir tranquilamente, perfectamente. Pero xa chegou o século XXI, non? Eso, estamos no século XXI. Moi ben, moitísimas gracias. Un besiño a todo o mundo. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias a ti.